Pois imos coñecer mellor a Pepe do Fieiro, a persoa que máis sabe do Monte Pindo e a súa historia. Ten 90 anos e leva toda a vida subindo a esta montaña, pero nunca o fixera con Albalea. Pepe do Fieiro, 50 anos. Albalea, 24. 50 non, 90. Ai, dixen 50. Cortamos, porque Pepe, aunque non o parezca, ten 90 anos, é certo? Sí, sí. E vas facer a subida ao Monte Pindo comigo? E por que non? Cantas veces puideche facer xa esta subida na túa vida? Centos e miles. Entón, ti coñeces todos os segredos por daqui desta zona, non? Penso que conozco pedra por pedra. Porque ti que ves no monte? Hai xente que sobe ervas e ve toxos. Sí, o que non conoce non é máis que pedras. Pedras e agora, pois, entre as pedras, pois, moita maleza, non? Pero se levan un guía que lle explique algo, pois, nesas pedras pódese ver historia. Cantas veces ao ano sobes ti por aquí, Pepe? Bueno, agora non subo moitas. Este ano, por exemplo, que vai de ano, podemos decir unha docena de veces ou así. Pero 12 veces son moitas. O ano pasado sí que subiría, o ano pasado subiría máis de 100 veces. Ahora mesmo onde estamos, que é isto? Este é o alto da Pedra Tonel. Estamos entrando, deixando o término de Mazaricos e entrando no Monte de Pindo, que é o término de Carnota. Ah, xa estamos pasando... Estamos pasando, esta é a frontera. Esta, por exemplo, como se chama? Esta chamase Peñafiel. A xente de por aquí, na parroquia de Arcos e destes pueblos de arriba, chamábanlle o Castelo Grande, que na cima hubo un castelo coronando a montaña. Ah, nesa cima había un castelo? Un castelo. Os do Ézaro, por exemplo, chamábanlle o Petón de Xanquente, pero hoxe está sendo conocido por Peñafiel. Pepe, aquí está tamén a Cova da Pendente. Sí, nesa cova estuveron escondidos os escapados da Guerra Civil Española. Estuveron hasta o final da guerra aí, porque todo Monte Pindo estaba rodeado polas Forzas Armadas para que non lle pasaran comida, para que eles tuveran que salir, pero a xente arreglábase para pasarlle a comida ou viñan eles de noite a casa por ela cando podían, en fin, igual non comían as súas horas, pero comeron, estuveron hasta o final da guerra aí. Ese pico alto que hai aí, chamámoslle a Orilluda. Despois aquel que vemos enfrente que ten así 3 picos para arriba, os Castaliños. Aquel pico alto que é en forma de prisma para arriba, chamámoslle o Palleiro da Moa de Baixo. Logo despois este outro alto, chamámoslle o Petón da Moa. E logo, aquel que hai máis á direita, chamámoslle o Palleiro da Cova Oscura. Vale, ben, así abonda, pasaches o exame con sobresaínte, Pepe, dixeche os nomes todos e sen duvidar. Ti como faz para lembrarte de todos eses nomes? Bueno, pois están grabados na mente, están grabados aí. Tantas veces que eu vin, e que se vin aí, e que repetimos nombres estes e tal, pois acórdame dos nombres de todos. Xa vos queda claro, compañeiros, a quen tedes que chamar se algún día queredes facer unha ruta por aquí, polo Monte Pindo. Porque o noso guía favorito, o mellor guía do mundo, Pepe, amosounos todo sen sequera coller un papel nin un folio. Podes estar ben contento ca túa cabeciña. A ver as pernas, se nos funcionan igual de ben, porque temos que seguir andando. Despedímonos. Adiós, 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 adiós. Pois esa é unha maravilla, pasear polo Monte Pindo, imagínense con Pepe. Non sei con que anos tiñas a primeira vez que subiche o Monte Pindo. Sobre 7 ou 8 anos. Ahora decían de que é un bo guía para subir o monte, pero hai que estar en forma para subir o monte, porque ahora nos estaba contando Pepe que desde que deixa o coche, desde o sitio que chega o coche, hasta arriba de todo, canto che leva a ti? Hora e media o normal. Hora e media, subindo para arriba, Hora e media subindo. Un paso normal, sin Bueno, tú andas ben, andas rápido, non? Bueno, eu procuro o paso de xente tamén, non? No, pero tú andas ben, con 90 anos, De momento, sí. Debe andar rápido e se procuro ir ao paso da xente vai ir Fernando. Tú vela aí con Alba, como andas? Sí, sí. Espectacular, Estás espectacular. Moi ben, non? Bueno, sí. Doiche algo? No, Nada. de momento nada. Pero nada de nada? Nada. Que tío. Un fenómeno. Claro, ti subías de pequeno coas cabras, As non? cabras, sí. Un momento que xa non podías subir coas cabras, creo, non? Que xa non deixaron. Non deixaron. Que non deixaban subir co gando, non? Porque, digamos que eso se repoboou forestalmente. Ah, bueno, pero eso foi despois, Foi moito despois. Eso foi despois, foi anos despois, sí. Vale. E como recordas aquel tempo de ir coas cabras? Pois recordo que eran tempos felices, hombre. Cando íbamos cas cabras, iba cos veciños, non? Que non iba eu solo. Ajá. Eu cando empecé a ir cas cabras era sobre 7 ou 8 anos e iba con xente, cos veciños, que eran xente maior, todos eles tiñan cabras.
Entonces salíamos a mañán da casa, botábamos o día todo no monte, e regresábamos a casa a posto do sol. Carai. Entonces, A que levabas de comer? bueno, a veces levábamos un bocadillo, a veces non levábamos nada. Nada? Nada. E non comían nada todo o día? Non, porque era un estorbo andar ca bolsa, andar con... Pero non tiñas fame todo o día? Nada, non nos acordábamos de comer siquera. Ostras. Comíamos a volta cando viñamos a posto do sol, Claro. era cando comíamos. Estamos falando de cando tiña 7 ou 8 anos. Cando foi a última vez que subiche ao Monte Pindo? O último mes fui o mes pasado. Porque agora hai menos rutas tamén, non vai menos xente por ali. Agora vai menos xente, cando vai máis xente é no verano, non? Claro. Pero No verano vai máis xente. ti estudiache, non? Sí, Onde estudiache? sí, en Santiago. Santiago, para maestro. Sí, estudei magisterio, sí. E donde estuveche de maestro? En Londres. En Londres. E eso? Como acabache en Londres? Bueno, empecé traballando no Ézaro, poñendo clases particulares, Ajá. e logo o maestro nacional que había ali, que estaba enfermo, o home necesitaba axuda, estuve axudando tamén ali, e máis ao mesmo tempo facendo prácticas con ele. Pero despois eu, particularmente, preparaba nenos para o ingreso, aquele ingreso antigo que había antes, que era de 7 anos, e despois unha reválida, non? Levábamos a examinar a C, ao Instituto Laboral, e as nenas levabas a Corcobión, que había un colegio que non me recordo agora que colegio era, como se chamaba, creo que non Tú existe. preparábalas para o ingreso? Para o ingreso. Vale. Entonces, xa a preparalas e para o ingreso necesitaban saber algunha palabra de algún idioma estranxeiro. E eu, o idioma que estudiei, cando estudiei, era francés. E resulta que aquí querían inglés. Inglés. Entonces eu de inglés non sabía nada. Entonces, dixo, bueno, pois para enseñar inglés teño que primeiro Aprendelo. aprendelo, E para aprendelo, pois vou ter que ir a Inglaterra. E fuche para lá? E fun para lá. Con que edad? Con que tempo tiñas? Daquela tiña 33, 34 anos. E en que traballabas en Inglaterra? Dabas clase? Fun para Inglaterra con contrato de traballo, con contrato de cociñeiro. A miña muller... E non sabías cociñar, amigo? A miña... Nada. Nem me gustaba. Pero fui... A miña muller xa estuvera en Londres, non? Sí. Ela xa falaba algo inglés. Entón dixi, bueno, pois vámonos a Londres, botamos en Londres un ano ou dous ou tal, hasta que eu aprenda algo de inglés, e logo veño e continuamos co meu traballo en España, non? Sí. Pero foi un pouco máis de tempo, non? Pero sí, porque coincidiu así. Resulta que ao chegar a Londres, con contrato de cociñeiro, a miña muller cociñeira, e eu axudante de cociña. Eu era o axudante dela. Entonces, ali, ela facía o traballo todo sen problema ningún. Eu prácticamente tiña todo libre. Tú non facías nada? Digo así, tú non facías nada. Non facía nada. Eu iba para Ahora xa estudiar. prescribeu eso, xa non pasa. Eu iba para estudiar. Pero resulta que o hombre que nos surtía o leite, mercancías e tal, e nos traía o leite, buscoume unhas señoras ali que viñan pasar as vacacións a Mallorca e querían saber falar inglés, falar español, escribir, lelo, non? Entón, Leer español. traballache dando clase de español ali. Entonces empecé dando clase de español a esas señoras que o home do leite me xuntou por ali. Pero ao final, cantos anos Estuve- botastes en Londres? Ao final botei 17 anos. Carai. 7 anos sin traballar aí, estuvo, tío. No. No, 17 anos sin facer nada ali, No, traballei. Porque o primeiro contrato que tiña de cociñeiro era de 4 anos. Tiña que estar 4 anos ali, en London Hostels, na compañía de hosteles, para cumplir o contrato hasta final. Despois de cumprir o contrato, os 4 anos, daban unha libertad no país. Ajá. E despois podía xa eu Facer o que dedicarme quixeras, claro. Claro. ao que fora, non? E vendo o amor que tes co Monte Pindo, non botache de menos durante eses 17 anos a túa terra e sobre todo e ese monte? cando viña de vacacións non marchaba nunca sen subir ao Hombre. Monte Pindo. Claro. Pepe, que mal se come en Inglaterra,
Non, nós comíamos ben porque facíamos a comida. Ah, non te fastidia, claro, porque facía a tua muller de comer. Pero digo, os ingleses que comen esa patacas fritidas con peixes, val todo para nada. Sí, bueno. Fabas pola mañá no desayuno, que é eso? Ai, o desayuno comen fuerte. Comen fuerte, comen touciño, imagínate, se comen fuerte. Claro, ti decías que igual non traballo moito ali, que estou seguro que sí, pero carai, si traballa aquí, porque ti ainda sigues sendo guía do Monte Pindo. Nas excursións, es guía. Claro que sí. Sí. Pero ahora está retirado. Estou jubilado. Estás jubilado, jubilado non, levas 35 anos jubilado. Pero sempre cando haya xente que necesite guía no Monte Pindo, basta que me avisen. Entonces eu estou sempre preparado para subir ao Monte Pindo. É que me dixo unha frase antes de que entramos en unha frase terrible, dixo, o traballo é salud, dixo él. Sí, e estuve 17 anos en Londres sin facer nada. E díxeme a mí antes de empezar. Estuve traballando tamén nun hospital, Tamén? Estuve traballando tamén nun hospital. Que facías? A limpieza do hospital. Ah, bueno, aí sí que traballaste. Pola noite. Aí está. E non te vigilaba Pola nadie? noite, porque polo día eu dedicábame a poñer clase aos nenos españoles, que había moitos nenos cando españoles dormías, de toda España. Mira se traballou. Prácticamente dormía algo a fin de semana. Xa dormías para toda a semana? Xa dormía. Non, eu non fui alón despois de dormir. Xa. Non, foi traballar e aprender inglés, sí, señor. Pepe, vouche pedir unha cousa. Mira para esa pantalla de aí, porque... Ah, non, que unha chamada. Hai alguén que te quere saudar. No, pero podes mirar para a pantalla igual. Podes mirar para a pantalla igual, pero valo escoitar. Moi boas tardes. Hola. Hola, buenas tardes. Con quen falamos? Hola, señor Pepe. Hola, quen é? ¿No me conoce? Ada. Hombre, claro. Quen é Ada? Aquí estamos. Quen é Ada? Ada quen é? É unha de turismo dali do Ézaro. Ada González claro que sí, traballa en turismo ali, pero Ada es neta adoptiva de Pepe. Sempre digo, con respecto das súas netas oficiais, por riba de todo. É como unha neta máis, non? É o novo bobo. Non, Pepe, é como unha neta máis. Sí. Contanos algo de Pepe, Ada. Vaya A ver, fenómeno. algo que non se saiba, porque, Vaya fenómeno, sí, é un crack. E que amor polo monte, Sí, eu ainda comentaba así con xente de que eu tiñalle moita manía ao Monte Pindo, pola primeira vez que subín, non eran as condicións meteorolóxicas favorables, pero Pepe foi quen me transmitiu este amor polo Monte Pindo, esa paixón, porque é unha persoa que é capaz de impregnar no resto da xente que acompaña ese amor que lle sobra a él por este monte. Que bonito, Pepe? Nótase. Ada, e é certo que coñece o nome de cada pedra do Monte Pindo? Cada pedra, mellor con Google Maps. E é certo que incluso vos costa seguirlle o ritmo? Si, eu unha vez tocoume facer o seu papel porque non pudera asistir a unha ruta, eso de ir subindo, sí, porque aquí está esa pedra, claro, é imposible seguir ese ritmo, ir contando cousas, sin embargo, ele é capaz de facer todo iso. E ainda por riba, entreter a xente que xa chegou antes, mentre espera polos máis rezagados que vayan despois, contando anécdotas, chistes. O pasa que é un privilexio, Ada, poder facer esa ruta con un home de 90 anos que conoce tan ben o monte e que ama tanto o monte, ten que ser un privilexio para a xente que vai facer as rutas con el. Totalmente. Eu a todo mundo que me presenta as súas ganas de subir ao Monte Pindo, lles digo que por favor que proben e que suban con Pepe. E incluso Pepe deu-me o seu consentimento xa de uns aniños para darlle o seu teléfono privado a xente que está interesada en subir, porque saen gañando os dous. A persoa que quere subir porque vai con namorado do Monte Pindo, e Pepe porque que quere é subir ao Monte Pindo. Porque quere subir, Pepe. Non, é unha maravilla. Se se cansan, colles Pepe ao lombo e subios para arriba. Ten problema. Ai, sí, bebe un grolo dunha clara de limón e continúa. A que bebe clara de limón. Así está de ben. Unha clara de limón, un poquinho de chocolate e listo. Sí, Que maravilla. Pois, Ada, unha aperta e grazas por darlle unha sorpresa a Pepe, que ele non sabía nada de que íbamos falar hoxe contigo. Mándalle un saludo, Ada, Pepe, que mira que che quixo dar unha sorpresa. Ai, non me ve, non? No, non te ve, está por teléfono. Está polo teléfono. Gracias, Ada. Nada, ata a próxima para Xa nos subir. veremos. Un biquiño, Ada. Moitas gracias.
Biquiños, graciñas. Tú vas seguir subindo hasta toda a vida, ¿no? Seguirás subindo ao monte, mentras podas. Teño pensado, o día que cumpla 100 anos, tomar champán ribedaxe da mao, Toma, como sí, señor tomei cando Pepe. teño... Sí, señor, aplauso Toma. para Pepe. Qué Sí, tío. Sí, señor. Mira, Sí, quiere ver señor. as torres da catedral dende o alto da Sí, Moa, señor. bebendo champán. Qué clara de limón, nin que nada. Unha botella de champán aí, con 100 anos, sí, Cando señor. cumprimos 90, fíxeno. Sí, pois os E agora, 100, cando cumplo 100, hei de volver pois outra vez. aguanta, aguanta. Sí, señor. Diz que a partir dos 100 é todo máis fácil. O sea, que aguantas tos 100, non é? Qué fenómeno. Pepe, un placer. Moitísimas gracias por Gracias, visitarnos Pepe. hoxe. E teño ganas de subir ao Monte Pindo. Debíamos ir un día ao Monte Pindo con Pepe. Vamos con el no coche hasta onde chega o coche. No, despois subimos, pero levamos algo de comida. Eu non se aguanto todo o día Vamos sin no comer. coche, despois sigue el. Bueno, gústame que a xente veña ao Monte Pindo, pero gústame que veña con bajare. Non ir correndo, chegar, e subir a modo, volver a marchar e non se entere onde que é o Monte Pindo. Xa nos colleu. Ir, Xa nos colleu rápido. Sí, Sí, sí. levar un bocadillo, Como nos calou, eu a veces levo, a veces non levo. Nós queremos baixar Levo algo rápido de para beber, comer. eso sí, tamén. Nós queremos baixar rápido para comer. Claro, pois non. O Monte Pindo debe irse con calma, con paciencia, e mirar e ver o que hai, escoitar a historia, porque hai xente que vai ao Monte Pindo. Fun a Moa, sí, a ver, digo eu. Que viste no Moa? Nada, no Monte Pindo non sei máis que pedras. Non hai máis que pedras. Pero no Monte Pindo hai moitas cousas. Cada pedra do Monte Pindo ten a súa historia. Oh, O que pasa é que hai que conocela, claro. O que vai ao Monte Pindo e non conoce a historia do Monte Pindo, vai a non ve máis que pedras. sí, señor. Pois un día vamos contigo Pero e aí contanos a hai vida algo esta. máis que pedras. Cando cumplas os 100 anos, vamos contigo. Sí, sí. Quedamos na A botella de champán levámosla nós. Sí, Vale? Muy bien. facémonos cargo. Que teremos nós xa 60 e pico, xa, a ver se chegamos nós. Logo pasan, logo Oh, chegamos, pasa lá, pasa rápido. Graciñas, Pepe. Gracias, Pepe. De verdade, un placer. Ben, de contado analizamos a xornada de hoxe do crime pola morte de Samuel